cifras de esos complementos que quiere, que están intentando pagar algunos concellos como de Pontevedra? Pois eu faría unha pregunta ben simple. Eu non sei se hai que perseguir os alcaldes, verdad, que pagan a extra os seus funcionarios, ou a Rajoy e Feijó, verdad, por roubarlle, non? Probablemente ese é o debate que debería estar na sociedade, e dende logo que faga o que queira o goberno, ¿no? Que faga o que queira, pero hai cousas que son absolutamente inxustas, inútiles, e que ademais non se deben permitir na medida en que un poida, e o BNG hasta onde poida non o vai a permitir, ¿no? Polo tanto, o goberno que faga o que queira, ¿no? Que lle veña en gana, ¿no? Pero a súa obriga é non seguir saqueando a xente para seguir cebando a banca, que é o que están facendo, e polo tanto non quitar pagas extras aos funcionarios para seguir engordando os botines e compañía, e polo tanto non quitando pagas extras para que al final todo vaya peor, comercio peor, o paro aumente, un desastre, ¿no? Polo tanto, eu creo que uns temos que cumplir e os demais que persigan os que cumplimos.